O encontro co viño de autor cumpre 20 anos resistindo ante as dificultades. Do venres 21 ao martes 25, Meaño renderá tributo a algúns dos viños máis especiais das Rías Baixas, os elaborados por pequenas adegas da Asociación de Adegas Artesanas. Un bo ano para iso, sempre cando a xente acuda a Meaño e acuda a probar estes viños, que normalmente son viños moi distintos aos outros viños tipo que suelen venderse dentro desta denominación de orixe en Rías Baixas. Serán 10 os adegueiros que expoñan os seus viños na Praza do Concello. Este ano, ademais, a organización internacionaliza o encontro e contará cunha adega convidada de Portugal. Pensando que a famosa ciudad internacional do viño, como é Cambaos, a Meaño vamos a ter unha bodega de viños de afora. Vamos a ter unha bodega de viño de Portugal, de Montealegre, e vamos a vender viños de Portugal aquí, en colaboración. Este ano vamos a ter, por exemplo, un pregoneiro que realmente o tío é de Portugal, tal Fernando Silva, presidente da Fundación Luso-Galaica. Para Dobalo, o encontro co viño de autor debe ser entendido como unha festa na que os viticultores son os protagonistas. Non debemos de olvidarnos dos viticultores, que son os que nos axudan, e os que traballan o viñedo, os que se coñen entre a boa uva, e non están valorados. A parte da degustación dos caldos, ao longo dos 5 días de festa celebraránse os xa tradicionais campeonatos de debullar millo a man e fondar barrís, con premios de 100, 50 e 25 euros para os 3 mellores.